Estás a escoitar Ágora, un espazo onde chegarte os contidos do Consello da Cultura Galega en formato podcast. Seteventos, Nortada. A relación de Galicia con Bretaña e as illas do Atlántico. Unha viaxe con figuras como Plácido Castro ou Álvaro Cunqueiro. Un podcast do Consello da Cultura Galega nas voces de Gabriel Fuentes e David Gesteira. Seteventos, capítulo 1, Nortada. Temo de estradas. Ben podían arranxar estes camiños dunha vez. Ata niso Irlanda me lembra a Galicia, señor Flower. Falta moito para chegar. Non, de feito, xa estamos. Quere botar un ollo antes de ir á nosa hospedaxe, señor Castro? Por suposto. Pois aquí estamos. Benvido a Dunkin, señor Castro. A Fisterra irlandesa, o punto máis occidental desta nosa terra. Diante súa, na vastidade do océano Atlántico, ten as Illas Blasket. Este lugar é certamente magnífico, Mr. Flower. As Blasket para min son un tesouro. Xa van moitos veráns vindo estudar a súa historia e o seu folclore. Ben sei, sí. Desexoso estou de descubrir todo o que teñen estas illas por ofrecer canda vostede, señor. É unha honra ter un etnógrafo e experto como a vostede guiándome por estas fermosas terras. Vaya, señor Castro. O prazer é meu, xa o sabe. Ande, sallamos este recal as pernas. Así tamén me descanso un pouco o coche, que despois de tanta viaxe, ao final, o forte é vello e xa máis parece unha lata con rodas que un coche. Pero vale ben removerse por Dunkin. It's young at heart. Sabe, ollando esta paisaxe tan afastada da miña Galicia, respirando esta salitre, co vento do norte na faciana, dun xeito extraño, síntome no meu lado. Non se me poña sentimental, que aínda acabamos de chegar. Xa parece vostede poeta. É saudade, caro amigo. Benvidos e benvidas a Seteventos, o podcast promovido polo Consello da Cultura Galega, onde exploramos o fío universal que conecta Galicia co resto do mundo. Con cada episodio, con cada evento, poremos o foco nos intercambios entre a nosa cultura e as dos outros povos. Estas viaxes non serían posibles sen os testemunhos, as historias e os documentos recollidos e conservados polo propio Consello da Cultura Galega. Contidos que, por certo, están en aberto para quen queira seguir mergullándose nestes relatos que vos presentamos en Seteventos. Eu son Gabri Fuentes. Eu son David Gesteira. En este primeiro episodio deixámonos levar polos ventos do norte para descubrir a Bretaña, o Reino Unido e, sobre todo, o vencello con Irlanda. Subimos cando o senlleiro xornalista e político galeguista Plácido Castro a unha Neiphog, unha ancestral embarcación irlandesa. A onde poñemos rumbo, capitán? Onde vai ser? As Illas Blasket. Seteventos, capítulo 1, Nortada. É agosto de 1928. Un entusiasmado Plácido Castro de 26 anos acaba de chegar ás Illas Blasket ao carón de Robin Flower, un grande experto da lingua e do folclore da illa. A Castro recibe de nenos e pescadores. Están fascinados coa chegada dun forasteiro ás súas inhóspitas terras. Con quen ven Robin? Quen é ese mozo? Pregúntanse. Teñen diante un home alto e ben vestido, con lentes e de acento extraño que se move e fala con entusiasmo. Castro resulta unha rara avis, un galego entre irlandeses. Castro é un xornalista perspicaz e observador. Con trazo lixeiro toma notas no seu caderno para logo dar forma ás moitas crónicas que envía ao xornal El Pueblo Gallego. Nestas últimas semanas por Irlanda, retratara con agarimo unha paisaxe familiar pros lectores galegos. As montañas azuis no lonxe fan resaltar aínda máis o verde dos campos. Quen non estivera en Irlanda non pode saber o que é o verde. A herba irlandesa reloce, parece que emite unha luz de esmeralda. O abondoso arborado, os valados de espiños en flor, as manchas castañas dos bog ou pantanos de turba cubertos de pequenas lagoas completan esta fermosa paisaxe da primavera irlandesa. Para Castro hai algo especial en Irlanda, nestas terras que pisa por vez primeira. A atmosfera atlántica, os tons do mar,
do ceo, das afastadas montañas, son os mesmos que en Galicia. Un galego síntese aquí máis preto da súa terra que en moitas rexións que só distan de Galicia uns centos de kilómetros. Irlanda como fogar. Un sentimento que Castro comparte canda moitos dos seus colegas coetáneos que buscan en Irlanda, a través do celtismo, unha irmá e un espello en que verse. Pero non adiantemos acontecementos. Plácido Castro chega ás Illas Blasket pola inercia das súas últimas viaxes en terras da coroa británica, onde estudou e traballou moitos anos. Sí, logo de estar en Inglaterra, Escocia e Gales, visita en 1928 a última que tiña pendente, a que máis espertaría o seu interese e o dos demais galeguistas, Irlanda. Atopo moitas semellanzas entre os nosos povos. Alén da paisaxe, a música e a historia, hai un sentir. Faise evidente, logo da vontade consumada do pobo irlandés coa súa independencia, que o celtismo é unha cousa práctica e vital e non vaga aspiración. Se dicíamos que Castro é un galego entre irlandeses nas Blasket, dun xeito semellante tamén é un inglés entre galegos, unha rara avis no galeguismo. Sí, Castro naceu en Corcubión en 1902 ao abeiro dunha familia moi acomodada. Con só 6 anos enviárono para formarse a Glasgow, Escocia. Ali mesmo estudaría a filoloxía inglesa e entraría en contacto cas culturas e linguas celtas. Aquelas viaxes e vivencias pola Gran Bretaña marcarían a súa perspectiva galeguista cun prisma internacionalista. Galicia como un país máis, como parte dunha irmandade atlántica, unha terra celta como Irlanda, Escocia ou Gales. Sí, de feito, esa visión cosmopolita marcou a súa vida e a súa obra. Foi un dos primeiros en introducir ao galego autores como Shakespeare, algo impensable nesa época en que o galego non se consideraba lingua de cultura literaria universal. Inda que a cotío nos acordan e se reivindican outras figuras dentro do galeguismo, o certo é que Castro estivo moi comprometido políticamente con o noso país. Así é, foi membro destacado do Partido Galeguista e usou a súa voz como xornalista e locutor de radio para promover os ideais galeguistas. A súa visión era aberta, liberal e próxima a un pensamento europeo, tomando o celtismo, Irlanda e o Sinn Féin como modelos a seguir en repetidas ocasións. Se consultamos na web do Consello Traballo a propósito da viaxe de Plácido Castro ás Illas Blasket, editado por Uxío Breogán Diéguez e Xulio Ríos, podemos ver claramente a forte pegada que Irlanda deixou nel e tamén o papel clave como elo entre o galeguismo e a escena europea. A orientación cara ás terras célticas do norte ten que ser unha parte esencial, a máis importante do que poideramos chamar a nosa política exterior intelectual. Os triunfos dos celtas do norte son tamén en parte victorias nosas, porque o celtismo como forza espiritual e cultural ten unha valiosa significación internacional que é o complemento esencial de todo o regionalismo intelixente, o que endexamais debemos esquecer. Se Robin Flower viaxaba nos veráns a estudar as Illas Blasket, o noso Plácido Castro regresaba nos veráns a Galicia para mergullarse na realidade política e cultural do seu país. Como? Pois como facía a maioría da intelectualidade galega, entre libros, cafés e algúns viños. Algúnas das conversas máis trascendentais terías Castro con dous irmáns moi entusiastas e comprometidos con Galicia, os irmáns Vilar Ponte. O verán de 1928 suporía un paso máis na relación dos Vilar Ponte con Plácido Castro. No especial polo Día Nacional da revista A Nosa Terra aparecería aquela primeira crónica da que falaba, dende Irlanda. Os irmáns Vilar Ponte xa levaban 12 anos turrando do nacionalismo galego dende a Coruña. Antón, logo da migración en Cuba, publicaría en 1916 o folleto Nacionalismo Gallego, apuntes para un libro, o punto de partida para artellar unha reivindicación organizada do noso idioma. En maio dese 1916 proporá nunha reunión no local da Real Academia Galega a creación da primeira organización do galeguismo, a bautizada polo seu irmán Ramón como Irmandades dos Amigos da Fala, popularmente coñecida como... As Irmandades da Fala. Sí, fixadevos nas casualidades que nese mesmo ano, só un mes antes, o 24 de abril de 1916, outro suceso trascendental pro galeguismo resoaría ao outro lado do mar. Case 2.000 militantes republicanos irlandeses irromperían en Dublín a prol da independencia de Irlanda no coñecido como o Levantamento de Pascua, un fito de nacionalismo irlandés de grande impacto no galeguismo, que viu en Irlanda e a súa determinación un modelo a seguir. Ao respecto disto chegara a escribir Antón Vilar Ponte en 1920: a heroica Irlanda, nosa irmá de raza gloriosa, axitouse para lles demostrar a eses estados poderosos que as nacionalidades apreixadas e asoballadas saben por sergueitas cando chegan á maturidade de xuizo colectivo e cando menos se decatan as miradas.
Pero tanto Castro como outros intelectuais da época, como os irmáns Vilar Ponte, Cuevillas ou mesmo Castelao, non eran os primeiros en procurar un modelo para Galicia na Illa Esmeralda. Continuaban unha fascinación que viña de moitos anos atrás. A cosmovisión celtista era herdada. Gabri, que che parece se nos remontamos 40 anos atrás e viaxamos a 1888? «1888. É un ano de luces para Galicia. Pontevedra convértese na primeira cidade galega e na segunda do estado despois de Girona en contar con alumeado eléctrico. E o que máis nos atangue hoxe, en 1888 ve a luz un texto que marcaría un antes e un despois na historiografía de Galicia. O resultado dunha obra que acabou sendo o sedimento sobre o que se construiría boa parte do galeguismo de comezos do século XX, precisamente cunha perspectiva celtista. Falamos das entregas de Historia de Galicia do xornalista, escritor e intelectual arteixán Manuel Murguía. Un vasto traballo en tempo e extensión onde o historiador analizaría o noso pasado como pobo. Aínda que non é o primeiro traballo en sinalar a hipótese da orixe celta de Galicia, nesta obra toparemos a explicación máis poderosa e definitoria para o proxecto político do galeguismo, a primeira que interrelacionaría e explicaría Galicia dun xeito historiográfico. Pero volvamos con Murguía. A evocación a Irlanda non é un invento de Murguía ou de Biceto, non é un discurso só presente nos libros de historia e en artigos de altura. Non, 3 décadas antes daquela publicación, o deputado padronés Eduardo Ruiz Pons vencellaba os fusilamentos de Carral coa conciencia política de Galicia, que daquela estaba a ser definida políticamente por primeira vez como la Irlanda de España. A Irlanda de España, como dicía Ruiz Pons, e a Irlanda do Reino Unido existían de xeito separado, pero non de todo alleo. É máis, si existía un importante nexo entre Galicia e Irlanda e era o intercambio de ideas sobre as súas realidades en conflito. Un intercambio que alimentaba e fortalecía precisamente as súas conviccións compartidas. Así o explicaba o historiador cultural Jeb Lersen no Consello da Cultura Galega no 2016. A idea de que existen contactos transnacionais non é só unha forma de comunicación e transferencia de como migran as ideas, senón que tamén reforza esas ideas. Estas cobran peso se os habitantes da Coruña se decatan de que en Dublín ou en Barcelona se fai o mesmo. Hai unha retroalimentación mutua entre estes momentos transnacionais, tal como ocorre cos individuos nun coro ou cantaren ao unísono. O decatarse de que todos os demais cantan a mesma melodía, créase un mecanismo de retroalimentación. Outra xente interésase polas mesmas cousas ca nós. No apuntamento biográfico deste episodio falamos precisamente dunha das persoas máis interesantes neste intercambio de impresións entre Irlanda e Galicia. Se a voz de Irlanda brillou con luz propia nas páxinas do galeguismo, foi na revista Nós, baixo a sinatura dunha senlleira irlandesa, Annie McSweeney. Annie foi, ante todo, unha activista pola independencia de Irlanda, un compromiso que tiñan moitos dos membros da súa familia, como o seu pai, a súa irmá Mary ou o seu irmán Terence, alcalde republicano de Cork. Terence McSweeney foi elixido alcalde de Cork polo Sinn Féin en 1920, durante a Guerra da Independencia irlandesa. Pouco despois, foi detido polas forzas británicas baixo acusación de sedición e encarcerado na prisión de Brixton, onde comezou unha folga de fame de 74 días que finalizou de xeito tráxico. A morte de Terence remexeu conciencias a nivel mundial ao respecto do conflito en Irlanda. A súa irmá Annie McSweeney relatou os feitos heroicos de Terence nas páxinas da revista Nós. Vicente Risco afirmaría nunha carta sobre este tema que, de Madrid, os irlandeses mandáronos unhas notas biográficas do heroe feitas pola súa propia irmá, que estou traducindo do inglés. Piden 100 números polo menos para mandar a Irlanda. Toda unha morea de revistas para a época e o impacto que tiña Nós, ademais en Irlanda. Efectivamente, Annie, coa súa escrita, militancia e inclusive folgas de fame, procurou visibilizar a morte do seu irmá como unha entrega á causa irlandesa, a modo de mártir. Que foran católicos axudou a crear esa imaxe e a sinalar como a morte de seu irmán respondía ás súas crenzas políticas, un acto de entrega máxima. Annie McSweeney foi unha das 8 mulleres que participaron na revista Nós, só 8 entre máis de 200 sinaturas. Podedes ler a súa historia no álbum de Galicia da man de Patricia Arias. Pero, por suposto, hai algo máis entre Galicia e Irlanda que unha opresión ou unha paisaxe semellante. Para Murguía existe unha historia, un pasado compartido, unha orixe mítica común. Pero quizáis, antes de afondar no como chegan a esa idea do pasado celta de Galicia, deberíamos achar o porqué. Que tratan Murguía, Biceto ou Berea ao dotar Galicia dun pasado céltico conectado co resto de nacións celtas? Soy Arturo, rey de los bretones. ¿De quién es aquel castillo?
¿Rey de quiénes? De los bretones. ¿Quiénes son los bretones? Todos nosotros, todos somos bretones, y yo soy vuestro rey. No sabía que tuviéramos un rey, creí que éramos una colectividad autónoma. No te engañes. Vivimos bajo una dictadura, una autocracia que se autoperpetúa y en la que las clases ¡Ya obreras... estás otra vez a vueltas con las clases! Es que ese es el problema. Si el pueblo Por supiera favor, que- por favor, buena gente, tengo prisa. ¿Quién vive en aquel castillo? Ahí no vive nadie. ¿Y quién es vuestro señor? No tenemos señor. ¿Qué? Preguntas nada fáciles como quen somos, que nos fai ser quenes somos. Murguía procura contestar estas cuestións dende a historiografía, dando ao noso país un relato propio de raizame milenario e o máis importante, ben diferenciado de Castela. A perspectiva do celtismo reconecta a Galicia cunha identidade primixenia, atávica, que lle corresponde e que lle dá sentido. Deste xeito, Galicia enténdese como unha nación de seu, cunha historia propia e afastada do estado en que permanece embebida polo devir do tempo. O pasado común dun pobo dá peso, fundamento e legitimidade á idea de nación. O celtismo, coa súa épica, era unha ferramenta poderosísima para o galeguismo. De feito, unha das maiores problemáticas que atopamos hoxe, daquela era un punto de suma importancia para Murguía, a idea da raza. Sí, chegaría Murguía a afirmar xa no estudo preliminar de 1865 que os celtas foron los padres y generadores de una población que lleva todavía impreso en el rostro las señales inequívocas de la raza a la que pertenece. Un enfoque etnocentrista que atravesaría a súa obra en que sinalaría a superioridade da raza celta sobre os demais da península e das preexistentes no noso territorio, como os povos semíticos. Por suposto, polas limitacións arqueolóxicas do seu tempo, Murguía tamén relaciona o mundo castrexo co legado celta. Pero o magma temporal resultou conter megalitismo do Neolítico, armas da Idade de Bronce ou uns castros da Idade do Ferro. Uns realidades que outros galeguistas como o pai da arqueoloxía galega, Florentino López Cuevillas, si entenderon e co que, en parte, desbotaron a idea dos celtas como moradores de Galicia, tal e como se narraba no Lebor Gabala irlandés, onde se recollía a conquista de Irlanda polos herdeiros de Breogán. Murguía acha tamén conexións a través do substrato céltico. Atoparía o rescaldo da lingua celta na nosa toponimia. Sí, este é un punto ben interesante e con fundamento. Existen moitos topónimos no noso país sen significado evidente en galego, castelán ou latín, pero que, se imos ao gaélico, podemos atopar respostas e fíos. Brigantia para Coruña, cidade fundada polo rei Breogán, relacionado coa deusa celta Brígid. Tamén temos o caso de Cillobre na Coruña, que se compón de Cill, que en gaélico significa templo ou santuario, e Bre, que pode aludir a un outeiro dando templo do outeiro. E en Dumbría, tamén na Coruña, Dumbrí, significa forte do outeiro, un termo que recorda aos asentamentos defensivos celtas de Irlanda. Tamén no noso carácter e no noso amor pola terra, que quedarían como vestixios latentes da relación dos celtas co espazo e a natureza, debida do influxo religioso. Xa sabemos o porqué do interese por dar un pasado celta a Galicia. Pero, como veremos máis adiante, neste relato céltico abondaban as imprecisións, as incorreccións e mesmo a pura inventiva. A pregunta é agora: como chega e permea a idea de Galicia celta ata a obra de Murguía? Lirsen de novo. Podemos rastrexar os entrelazamentos culturais ata principios do século XIX, cando un crego catalán, exiliado debido ao xansenismo e á súa participación nas Cortes de Cádiz, foi enviado a Dublín. Chamábase Joaquín Villanueva e escribiu en latín un libro anticuario sobre mitoloxía celta. Este libro consolidouse para Biceto como referencia para a evocación anticuaria das raíces celtas do noroeste de España. Prodúcese un segundo intercambio cultural cando sintetiza a mitoloxía celta o primeiro catedrático que a ensinou nun contexto académico. Foi no Collège de France onde o bretón d'Arbois de Jubanville ministrou estudos celtas por vez primeira. Murguía apoiouse no seu libro para reflexionar sobre as raíces celtas e os vínculos celtas. Galicia non só ten gaitas e un clima chuvioso, senón tamén a Breogán. Recapitulemos. Murguía fundaría no Vieiro xa aberto por José Berea en 1838 e continuado por Benito Viceto no 1865. Viceto tomaría referencias da obra do catalán Villanueva cunha historia dunha Galicia celta artellada ao redor do anticuario e o arqueolóxico. Como dixemos, partíase da base de que a historia debía ser o fundamento da idea de nación. Na súa Historia de Galicia, Murguía leva a cabo o que Eric Hobsbawm deu en chamar a invención da tradición ou Benedict Anderson a comunidade imaginada. Falemos agora de símbolos.
Lembraba Montserrat Guibernau no Consello Alópolo 2016 que os símbolos son necesarios para legitimar e reforzar o poder político. Porén, a catedrática en Ciencia Política da Queen's Mary, de Londres, tamén remarcaba o seu poder para todo o contrario, para substituir, para derrotar o que xa había. Los símbolos son indispensables en procesos destinados a retar el status quo, por tanto, destruir un orden político. Una de las primeras cosas que hace alguien que quiere cambiar un régimen político es cambiar las insignias, los símbolos, cambiar las banderas. Se está buscando legitimidad y la legitimidad es otorgada por los símbolos, que representan en cada caso una situación distinta. Será necesario que se dote de símbolos, que o celtismo traspase as capas do papel e os discursos políticos e resoe nos galegos e galegas coa naturalidade da verdade. Haberá que conectar mitos e figuras lendarias alén do mar. Farémolo a través de versos de Pondal, o bardo do país, que xa incluíra a Breogán no noso himno e que baseou boa parte do imaginario da súa poesía no bardo Oxián. Ou poetas comprometidos e de prestixio, como Ramón Cabanillas, que bramaría pola illa Esmeralda. Carne, sangue, osos celtas. Irlanda, Irlanda, irmán. Ten unha nova estrela o noso ceo e ten uns santos novos noso altar. Chegou o teu berro os cons de Fisterre que baten o mar e abreu o teu laio salouco e ruxido as vellas feridas do vello Breogán. Baixo este prisma, o folclore galego está claramente irmandado co dos povos atlánticos en tanto que comparten a gaita como instrumento rei. E moitos ritmos e melodías presentes nas nosas muiñeiras daqui resoan nos riles da Ló, de Escocia ou Irlanda. O discurso xa estaba presente en políticos regionalistas conservadores como Alfredo Brañas, que dicía aquí lo de Érguete anda como en Irlanda. E aínda que as linguas son diferentes, ambas sufriron a minorización e opresión dunha lingua de imperio. Chirgen changue, chirgan anam. Gabri, que che pasa? Que che deu? Chirgen changue, chirgen anam é un proverbio irlandés que significa un país en lingua e un país en alma. Un refrán que sen dúbida resoa moito en nós. Pois sí, se aínda somos galegos é por obra gracia do idioma. Que dicía Castelao? Así pois, dende o comezo, todo encaixa. Se é verde como Irlanda, chove como en Irlanda, ten gaitas como en Irlanda e ten deuses antigos e relatos épicos como en Irlanda, Galicia pois e Irlanda de España, como dicía Ruiz Pons en 1854. Deste xeito, a intelectualidade galeguista traza semellanzas con Irlanda poñendo foco nun plano sensorial coa paisaxe, a música e o clima, pero tamén nun plano fundamente identitario, como fan mediante as lendas, a arqueoloxía, que interpreta como poden, e como xa falamos antes, a raza. Xa falaba Plácido Castro da importancia de ollar para a Irlanda. Se queremos recobrar algunha parte da tradición perdida, é na súa terra onde teremos que buscala. Agora que entendemos a conexión creada con Irlanda a través do celtismo, chega o momento de desmontar algunhas das premisas e fundamentos que sosteñen este relato. Co bonito épico que quedara todo. Xa, pero é que nin todo o que é Galicia é só celta, nin todo celta é atlántico. Exacto, o caso é curioso. Hai celtas, gálatas ou povos da cultura de Hallstatt entendida ás veces como celta en lugares tan diversos como Irlanda, Suiza, Alemaña ou Turquía. Mais non con todos eses países establecemos ese vínculo afectivo histórico que sí se exacerbou con Irlanda. Logo entón, máis que nos deixaron os celtas, a cuestión é quen son eses celtas? E se existen? Que ollo, houbo quen polos 70 falou moito e moi ben do tema. Escoitamos o sempre brillante retranqueiro Álvaro Cunqueiro. A moderna investigación arqueolóxica, filolóxica e etnográfica está de acordo en que os celtas foron moi poucos. O feito é que lles chamaron celta, pero nós hoxe estamos seguros de que apenas houbo celtas en Galicia. Foi un número moi escaso. Eu dixen unha vez nunha conferencia en Vigo, e parece que non gustou moito, que había, no momento en que houbo máis celtas en Galicia, non houbo máis que socios ten actualmente o Real Club Celta de Vigo. Esta intervención é parte dunha exposición súa sobre a historia de Galicia pronunciada aló por maio de 1971 en Lisboa. Cunqueiro tiña ben claro que o dos celtas loiros era un mito. O celta era pequeno e moreno, e o xen loiro só podía chegar, dicía el, polos povos xermanos chegados ao país, os seus ben queridos suevos. O que tiña tamén claro Cunqueiro era a diferenza do patrimonio material e do mundo máxico galego, que tiña pouco de celta para el. Todo o mundo máxico galego, que é moi intenso, é moi coherente, un dos mundos máxicos máis coherentes de toda a Europa occidental, non ten absolutamente nada que ver,
pero nada, absolutamente nada que ver cas estruturas do mundo mitolóxico, do mundo máxico e mítico dos celtas. Fanse en este momento en Galicia, en determinadas épocas do ano ou con determinados acontecementos, prácticas que estaban en vigor no século VI. Xa digo, que en absoluto teñen que ver nin ca paganía romá, o mundo céltico, que se houbera, pois naturalmente no sustrato delas estarían todas estas supersticións, é dicir, todas estas estruturas do mundo máxico. E se non hai mundo máxico celta, de onde sai o imaginario de Pondal? Pois dos poemas oceánicos recollidos por Macpherson no século XVIII, así o explicaba Cunqueiro. Entón Pondal colle a Macpherson, colle os poemas oceánicos e escribe el Queixumes dos Pinos, que son uns poemas oceánicos. Claro, Pondal non sabía celta e tiña que inventar nomes pros celtas. Que fai? Colle os nomes das aldeas de Bergantiños, da terra de Xallas, Carballo, de Muxía, de Camariñas, de Xornes, da Ponteceso, e estos nomes de lugares, estos nomes de bosques ou estos nomes de montes ou de ríos, transformos en nomes de héroes dos celtas, en nomes de fermosísimas rapazas, en nomes de grandes reises. Hai un pinar que se chama Gunnar. Bueno, pois entón vai Pondal e inventa unha fada que se chama Gunnar, que ten o cabelo de ouro. E entón daí ven xa esta incontenible riada. Os galegos somos celtas. Efectivamente, o que sucede é que non é nada fácil desarmar a mitoloxía das nacións. Ao final, resulta máis sinxelo sustituir os mitos vixentes e resignificalos que crear un relato sobre o pasado coherente e sen fundamentos racistas ou esencialistas, como dicir que os galegos son así ou asá por algún celta ou algún xermano. Ao final, os galegos somos todos un pobo de remixidos. Galicia foi un espléndido pobo de mestizos. Era como un fondo de saco. De modo que ali chegaron ligures, chegaron ilirios, está incluso atestiguado polo substrato lingüístico, chegaron algúns celtas, chegaron despois os romás, e non sabemos si puido vir algún axente polo mar. De modo que, xa digo, un espléndido pobo de mestizos. Foi o que se atoparon os romás. Décadas despois da conferencia de Cunqueiro, en 1997, asenta a mudanza do paradigma céltico coa actualización do coñecemento científico desde o Congreso do Neolítico Atlántico. E para iso temos conosco hoxe o arqueólogo Xurxo Allán. Xurxo, que tan errados estaban os historiadores do século XIX sobre o celtismo en Galicia? Bueno, como demostrou o gran José Ramón Barreiro, a Galicia decimonónica non contou realmente con historiadores profesionais. Éramos a periferia da periferia e bueno, tiñamos eivas importantes como a ausencia de bibliotecas ben nutridas, a tremenda influencia da historia eclesiástica, do anticuarismo máis rancio, vamos. Malia diso, os literatos, analistas, eruditos que imaginaron a prehistoria galega realmente estaban ao día do que se estaba a facer no eido da protohistoria pues, en Escandinavia, en Francia ou en Inglaterra, non? A este respecto, o que fixeron foi aplicar fórmulas que funcionaban noutras latitudes nas que se artellaban academias e outras institucións ao servizo da legitimación histórica dos Estados-nación. O factor diferencial galego é que o que chamamos celtismo popular triunfou previamente a súa contestación empírica, non? Debemos ver que as primeiras excavacións arqueolóxicas tiveron lugar no noroeste de Portugal, foron da mão de Martín Sarmento, case na fin do século XIX. No caso galego, pois as casarellas dos castros comezaron a agromar, por exemplo, na cidade de Santa Tegra, só a comezos do século XX, non? É dicir, cando entra a arqueoloxía científica, xa estaba consolidado o celtismo como chave de Galicia como comunidade imaginada, que dicía Benedict Anderson. Polo tanto, bueno, non podemos afirmar que estivesen trabucados aqueles historiadores decimonónicos, aquela xente do xurdimento interesada pois, no pasado protohistórico. Simplemente pensaban dentro das coordenadas que o regime de historicidade permitía naquela altura. Por que ese interese tan grande en conectar Galicia con Irlanda e o celtismo? Habería que preguntarlle a Eduardo Pondal e a todos os que consagraron o imaginario nacional galego, non?
No primeiro terzo do século XX está claro que houve un interés político por parte do nacionalismo galego que viviu en tempo real o proceso de independencia do Eire, en 1921, e acuñou aquel lema afamado de como en Irlanda. Se revisamos as páxinas de Nós ou da Nosa Terra, isto é máis que evidente. En esta liña, a política científica da arqueoloxía galeguista tivo dous obxectivos senlleiros. Por un lado, demostrar a unidade cultural na protohistoria co norte de Portugal e, por outro lado, os vencellos atlánticos. Por iso marcharon con bolsas da Junta para Ampliación de Estudios, marcharon a ver museos na Bretaña francesa e no Reino Unido persoeiros como Fermín Mouzabrei, Castelao ou o arqueólogo Sebastián González García Paz. Pola súa vez, a Revolución Folk de Europa nos anos 60 e o novo nacionalismo galego sumiu ese vencello cos chamados países celtas e abriuse de cheo a ese celtismo popular, sobre todo a través da música. Unha historia de éxito totalmente imparable, como amosa o fenómeno global do gaiteiro Carlos Núñez, por poner un exemplo. Hoxe en día existe fundamentalmente, creo eu, un interés mercantilista por defender esta identity mark, esta marca de identidade. E que nos di hoxe en día a evidencia científica sobre as conexións culturais ou comerciais entre Galicia e Irlanda na Idade do Ferro? Hai indicios arqueolóxicos que o confirmen ou o desmintan? Bom, en primeiro lugar, compre lembrar as propias lendas irlandesas que amosan a existencia deste vencello histórico. De outra volta, tense demostrado xa a posibilidade de navegar entre ambas as dúas terras con relacións sinxelas de Bimbio, madeira e coiro. E arqueolóxicamente esta ligazón detéctase desde a prehistoria recente. Nos mesmos vimos de documentar un megalito na terra de Lemos, a Muradella, que é un exemplo soberbio dos cairns, os túmulos feitos de pedra característicos do mundo atlántico. E temos datado contra o 2700 antes da nosa era. Na Idade do Bronce contamos con paralelos claros na arte rupestre, nas prácticas rituais de cultos ás augas, depósitos acuáticos de sollas e armas, etc. Nas últimas décadas, a arqueometría e os avances en paleometalurxia e estudos ceramolóxicos demostran con certeza as influencias no ámbito da materialidade destas setes atlánticas que comerciaban co estaño e outras materias primas. Tamén os estudos xenéticos aplicados a outros contextos amosan unha Europa moi dinámica, con movimentos constantes de xente. Mesmo podemos falar de peregrinos do sul de Europa en Stonehenge. Isto sí que está aprobado xenéticamente. O problema que temos en Galicia para chegar a este grado de precisión é a ausencia de osos humanos en bo estado, o noso chan é moi ácido, e mesmo a ausencia por agora de cemiterios para o mundo dos castros, como dicía antes. Desde unha perspectiva arqueolóxica, que elementos culturais ou materiais poden considerarse verdadeiramente celtas en Galicia? Temos a sospeita, que non a certeza, de que as comunidades dos castros probablemente seguían rituais funerarios crematorios, que son os típicos das culturas célticas. Pola súa vez, a ideoloxía guerreira destas comunidades tamén se ve reflectida na estatuaria dos chamados guerreiros galaicos, ou nas cabezas cortadas e todas esas manifestacións escultóricas da Idade do Ferro do noroeste peninsular. Na mesma leña se ubican os poucos santuarios rupestres identificados ata o momento, e outro ámbito material interesante neste sentido tamén é a cerámica estampillada, como ten estudado a investigadora galega Cabanillas de la Torre, que demostrou as relacións entre a Bretaña francesa e Galicia na Idade do Ferro, tal como intuían os galeguistas de hai un século. Os castros e os castrexos poden considerarse entón parte do mundo celta? O primeiro milenio antes da nosa era era moito máis complexo do que pensamos, cunha notable variabilidade de comunidades suxeitas a influencias moi diversas. Polo que vemos, estamos diante de comunidades labregas e guerreiras, insertas en procesos de xerarquización social e camiño algunhas de converterse en sociedades estatais, como acontecía no caso das sociedades ibéricas. Este proceso foi truncado pola invasión romana. De feito, Roma batizou ou recolleu o anónimo de povos galaicos que alcumou Celtiqui. Mesmo a presencia do sufixo obriga para moitos asentamentos é bastante sintomático nesta zona do territorio ibérico, da Península Ibérica, quero dicir. A día de hoxe, si podemos integrar no mundo céltico probablemente as crenzas que foron materializadas na estatuaria, nos santuarios, nos rituais votivos e divindades que teñen os seus paralelos claros noutras zonas da Europa céltica. E as mauas teñen algún vínculo co celtismo ou pertencen a tradicións culturais anteriores? No século XIX contamos cun amplo abano de ilustracións en traballos eruditos galegos de túmulos, cromlechs e menires que son ascritos ao mundo céltico pola influencia dos rexistros humanos na Bretaña e outras rexións. Pero coa chegada da arqueoloxía científica e as primeiras exploracións en Mamoas amosaron claramente que o fenómeno megalítico é propio do neolítico. E que validez ten hoxe en día a teoría que suxire que os celtas se expandiron desde Galicia cara ao resto de Europa? Hai algún soporte arqueolóxico que a sustente ou que a refute?
O meu colega historiador Rodrigo Pablos Brajo recorda sempre que as revolucións na ciencia son excepcionais e que para mudar de paradigma interpretativo compre un aluvión de probas empíricas contrastadas. Únicamente o avance de investigación é que ende mudar a nosa visión. Así, por exemplo, un dos grandes enigmas do Neolítico, enigma que tentou solventar o gran arqueólogo marxista Gordon Childe, é saber se a agricultura se espallou desde unha área originaria, que é o que chamamos difusionismo, ou surdiu ao mesmo tempo en diferentes zonas. Isto mesmo aconteceu coa emerxencia da paisaxe fortificada en Europa. Os castros surden en diferentes zonas e as datacións radiométricas demostran que en Galicia, occidente de Asturias e o norte de Portugal había castros xa nos séculos 9 e 10 antes da nosa era, é dicir, son dos máis antigos de Europa. Para defender isto, fixeron falla décadas de excavacións en área. A teoría pola que preguntades é defendida polo Instituto Galego de Estudos Célticos, máis polo momento de investigación xenética e arqueoloxía, pois non se pode demostrar. Moitas grazas, Xurxo. Falamos de Irlanda, pero a chamada raza celta non está presente só en Irlanda e Galicia. Que che parece se facemos unha pequena parada a medio camiño? Veña, a onde poñemos rumbo? A Bretaña. Dicíalle Castelao a Risco no 1929. Non nos coñecemos e somos irmáns de certo. Celtas todos. Nin os bretón nos coñecen, nin nós a iles. Isto é ben triste. Sí, parece que iso é algo común entre as nacións celtas e Galicia, que non nos acabamos de coñecer de todo. Entón, tanto se parecen Galicia e Bretaña? Ti que sabes máis do asunto? Eu diría que moito. Que che parece se lle botamos mando que escribiu Ramón Villares na obra Galicia-Bretaña, olladas comparadas? Por certo, dispoñible na páxina web do Consello da Cultura Galega. E imos vendo esas semellanzas entre ambas nacións. Veña, mira, eu o único que sei, para min o máis evidente, que ambas están no extremo noroccidental, non, dos seus respectivos países. E quitando que sei iso, e que son terras graníticas e que están bañadas por augas atlánticas, pouco máis sei. Bueno, pois podemos nos fixar na súa historia. Tamén podemos atopar puntos en común. O fenómeno do megalitismo, rexións romanizadas cun substrato celta. Tamén fenómeno migratorio sufrido por ambas rexións, aínda que é certo que con menor intensidade na Bretaña. Tamén en ambos casos ficaron estereotipos negativos asociados tanto á palabra galego como bretón. Pois de momento hai moitas semellanzas, e iso que non nos metemos no mundo da cultura. Ui, nese sentido, galegos e bretóns compartimos unha fonda religiosidade, un sentimento particular e profundo coa terra, unha intensa relación coa morte, celebramos romarías. De Castelao soame que fixera un estudo importante sobre monumentos de Bretaña ou algo así, non? Non vas mal. No que se centrou Castelao foi nos Calveg. Presentan bastantes similitudes cos nosos cruceiros. Se ben os bretóns son máis monumentais e teñen máis ornamentación. E falamos moito das semellanzas entre Irlanda e Galicia no que respecta a música, pero con Bretaña hai algo. Que me dis das nosas gaitas e as súas cornamusas? Ambos instrumentos son moi parecidos tanto en son como en estética. Pois, a verdade que non coñecía iso das cornamusas, hai de buscalas. A ver, David, contame, que máis semellanzas destacarías? Igual que as conexións medievais. Por exemplo, ti sabías que había unha novela chamada Román de Pontús e Siduán, escrita a finais do século XIV, na cal o seu protagonista Pontús preséntase na Bretaña como fillo do rei de Galicia? Ostras, pois deixasme fascinado. Pois mira, veume a cabeza agora que estábamos falando hai un anaquiño del, escoitábamos a Cunqueiro. Cunqueiro escribiu un libro ben coñecido de ambiente bretón, que era As Crónicas dos Ochantre, que seguro que che sona, non? Joder, pois resulta que o escribiu sen nunca estar en Bretaña. Ollo, tiña moita cabeza. Entón non temos máis semellanzas? Parecenche poucas. A ver, por exemplo, a nivel de paisaxe agrícola, o noso minifundismo, tan característico, pois é moi parecido ao bocage da Bretaña. E se compara as imaxes, bueno, impresionante. Joder, pois non sabía nada disto, Tamén hai aspectos tan curiosos como que tanto Galicia como Bretaña son as zonas con máis faros dos seus respectivos países, de España e de Francia. E boa falta lle fan. Sí, de feito, por desgraza, tamén podemos sacar un parecido nun acontecemento tan triste como foi o Prestige para nós. Nas costas de Bretaña tiveron o fundimento do Erika para eles. Ostras, hasta no tráxico nos parecemos, sin mencionar a minorización lingüística que sofren ambas linguas. Si, iso xa é outro tema, non? É que parece que no atlantismo vai todo en conxunto, no PAC, non? Lingua minorizada, cultura da morte e gaitas. Ou, bueno, cornamusas no seu caso.
deixemos Irlanda e os celtas e viaxemos agora ata o Reino Unido, porque é imposible falar de intercambios culturais sen falar da migración e, aínda que quizáis non é un destino dos máis recoñecidos, o certo é que ata 250.000 galegos e galegas foron buscar unha vida ali de entre 1960 e 1974 ao Reino Unido. Case nada. De feito, o Reino Unido prohibía que a man de obra migrante trouxese os fillos con eles. Ás veces chegaban os galegos a ter que declarar que non procrearan aínda, mesmo que eses meniños quedaban ao cuidado de outros familiares, polo xeral os seus avós. Foron moitos os fillos e fillas da migración que só vían o pai e a nai cando volvían polo verán de vacacións, un breve período antes de que marchasen de novo. A familia de Rachel Bo Anderson é unha das moitas historias retratadas e narradas na exposición As xeracións de Montserrat, comisariada por Xesús Fraga e que pode consultarse en liña na páxina do Consello da Cultura Galega. A súa historia comeza cos seus avós, Manuel Bo, María Añón, que en 1962 marchan de Curtis para traballar na mansión Ervistock Hall. Non é así, Raquel? Pois non foi exactamente así. E penso que é importante matizalo porque, como comentaba Xesús Fraga na inauguración da exposición do Montserrat, na inmigración ao Reino Unido eran moitas veces as mulleres as que ían primeiro. A demanda laboral estaba no servizo doméstico e outras áreas as que elas tiñan acceso prioritario. No caso da nosa familia foi Mercedes, a irmá do meu avó, a que partiu, creemos que no propio Montserrat en 1959, desde o Porto de Vigo. E foi traballar a Ervistock Hall, ao norte de Gales, nunha casona grande, unha mansión. E cando xa levaba ela ali un tempo, os señores da casa, a familia Lauder, preguntáronlle por persoas de confianza para ampliar o persoal. E foi así como outros familiares, entre eles os meus avós, pasaron a traballar tamén ali. O meu avó traballou de mordomo e a miña avó María traballaba na cociña. E unha vez pasados eses anos que se lles exixían no servicio doméstico, que eran principalmente tamén para aprender a lingua, a cultura e os costumes, xa se instalaron en Chester e comezaron outros traballos na procura dunha capacidade de aforro maior, porque en Ervistock a paga era pequena, xa que o aloxamento e a manutención estaban incluídos. E o obxectivo deles era facer cartos para poder traer os fillos que deixaran atrás en Curtis. O máis novo deles era meu pai, que tiña tan só 9 anos. O meu tío Manuel foi canda eles cando cumpriu a maioría de idade e o meu pai e a súa irmá reunirose coa familia no 68. Para el foi unha experiencia un pouco distinta da do resto da familia que foi directamente a traballar e tivo a oportunidade de rematar ali os seus estudios secundarios e, en xeral, agás a miña tía que regresou aos 2 anos, o resto adaptouse moi ben á vida dali e ficaron en Inglaterra hasta os 80, que foi cando a situación económica do país se volveu un pouco máis complicada. Como era ser galega no Reino Unido? Que lembras daqueles anos? Pois o que é vivir ali lembro pouco porque eu tiña 2 anos e medio cando regresamos. Pero durante unha estadía temporal sí que estive escolarizada uns meses, cando tiña 6 anos máis ou menos. E lembro cousas que me chamaron a atención, pois como as clases de cociña nas que preparábamos doces ou recetas sinxeliñas e así, tanto nenos como nenas, clases de baile, ou tamén que os libros de texto e o material escolar eran da escola e era para uso da comunidade escolar e tiñamos todos que coitalos e tratalos ben. E tamén que tiñamos unha biblioteca bastante amplia e que prestaban especial atención ao fomento da lectura. A escola a min gustábame, foi maravilloso poder disfrutar así uns meses de un ambiente así distinto tamén e aprender cousas diferentes como a tabla do 12, que era algo que tamén me chocou bastante, que aquí aprendíamos só hasta o 10 e ali hasta o 12, supoño que tamén por temas do sistema métrico e demais. E despois volvín moito de vacacións porque como a miña nai é británica, íamos a visitar a familia, non? E o normal era atoparte nos cinemas con filmes que aquí tardarían aínda en estrearse, música que tamén chegarían moito máis tarde aquí, ou aparellos como os vídeos ou os ordenadores ou consolas as que tiven acceso un chisquiña antes que o resto de compañeros e compañeras. Digamos que hoxe coa globalización estas cousas ni se perciben, non? Pero cando era nena era como viaxar un poquinho no tempo. Como foi lidar ca barreira lingüística?
No caso dos avós, a verdade é que sinto unha tremenda admiración por como se desenvolveron alá, aprendendo o idioma de ouvido e gardo unha fonda lembranza daquela forma singular que teñan de falar inglés, non? Que era moi semellante a que describía Xesús en Virtudes e Misterios. O meu pai e o meu tío, por exemplo, xa foi outro caso. Eles aprenderon a falar moi axiña, moi ben, ian a clases nocturnas e adquiriron un nivel de nativo, sen acento galego ningún. E quero pensar que o feito de seren xa bilingües de partida foi favorecedor para que lles resultase así moito máis doado aprender. Tamén é certo que como persoas novas a inmersión cultural se aborda desde outros ángulos distintos, non, a nivel social. E meu pai, por exemplo, sí, como anécdota conta que cando chegou, pois comeu o mesmo durante un mes ata que aprendeu a pedir outra cousa na cafetería do instituto, pero vamos, digamos que o anecdotario lingüístico sempre acaban risas. Na casa somos moito de xogar cos palabras e os dobles sentidos e penso que tamén axuda para entenderse que o humor inglés e a retranca galega verdadeiramente teñen similitudes, non? Había discriminación? Era unha cousa de xenofobia, de clasismo? Nun país coa mestizaxe cultural tan ampla como a do Reino Unido, pois é frecuente que se vean problemáticas deste tipo. Eles algunha experiencia tiveron, pero nada que trascendese ou fose relevante ou demasiado desagradable. Polas cousas que me teñen contado, quizáis máis un tema de clasismo que de xenofobia. Alá moitas persoas estaban na súa mesma situación, polo que entre eles tecían redes e tiñan os seus clubes, bailes e festas, e moitos dos galegos e españois que coñeceron formaron alá as súas familias e siguen vivindo felizmente no Reino Unido. Incluso curmáns de meu pai que marcharon tamén daquela, pois siguen alá. Polo que me imagino que tampouco que se sentisen discriminados, sino que realmente supoño que tamén é unha cuestión de onde vives, tamén en que área do Reino Unido e tamén en que época, non? Porque cando as dificultades económicas pois son maiores ou hai crises, pois efectivamente estas cousas se acentúan. No seu caso, tiveron sorte, quero pensar que tamén había moita vontade por parte deles de integrarse e de aprender e iso tamén supoño que é importante. Na exposición As xeracións de Montserrat podemos ver moitos obxetos que contan moitas historias, non? Había de feito ali un vinilo dos Beatles do teu pai Tito. Que importancia gardan estes obxectos na memoria dos migrantes? Pois sí, os obxetos teñen moita importancia, quizáis porque para esas persoas eran os primeiros bens que podían mercar fora de cousas básicas de subsistencia. E entón, pois, simbolizaban o esforzo e a superación, ademais das lembranzas asociadas que podemos ter todos os obxetos que formaron parte das nosas vidas. Eu penso que estes obxetos especialmente dan boa conta dos soños que tiñan e das ganas de expandir horizontes, non? No caso de meu pai, estando tan preto de Liverpool e de Manchester, pois a música marcou moito e aínda hoxe colecciona vinilos. E con el estiven por primeira vez na mítica Cavern dos Beatles e a día de hoxe seguimos indo a concertos xuntos, pois fomos ao de Van Morrison, Bob Dylan, Joan Baez e o Gallá, moitísimos máis. E vos, os migrantes, as vosas familias, trouxeron moito de alá. Non só cousas, senón tamén moitas modas e moitos costumes, non? Que costumes conservastes vos do Reino Unido? No noso caso, como temos a miña nai, pois moitas das cousas que facemos a nivel gastronómico pois son británicas, non? Sobre todo en temas de repostería. Pero non só na casa dos meus pais pasa isto, non? Cando vivían os meus avós, pois eles desde que chegaron de alá seguiron bebendo té todos os días e o facían na teteira, que é algo que hoxe en día pois botamos unha bolsa de té nunha taza e tal, pero para eles era como unha especie de ritual de media tarde e facían té sempre. E tamén pois chegaron a plantar ruibarbo na horta para poder facer crumbles e mermeladas e con eles pois celebramos os nadais con pavo e seguimos mandando postais para felicitar tanto as festas como os aniversarios. Digamos que todos na casa vivimos esa sensación constante e ambigua de pertenza e desarraigo, non? De botar de menos. Polo que calquera pequeno xesto que nos podía chegar un pouquiño a alguna das dúas patrias, dependendo de onde estiveramos, pois nos poñamos o riso na cara. E penso que tamén é interesante pois conservar certos costumes e transmitilos, non? E dar conta desas mestizaxes culturais, porque ao final pois a emigración é o que trae.
e no noso caso, pois creo que sempre o consideramos algo enriquecedor. Moitas grazas, Raquel. Antes de marchar, non queríamos esquecer a importancia do Celta no presente, non? Como a xanela aberta ao revival, o Celta que latexa aínda en nós, que se non é tan vero como nos gustaría, si que é ben trovato, e que como marca deixou moitos fitos. Queremos recomendar moito as pezas Crossing Borders, uns breves documentais que poñen o foco na música de raíz, na súa reinvención e no seu potencial de exportación ao mundo. A denominación folk celta supuxo unha marca moi acertada que identificou no seu momento un xeito de facer música nun ámbito xeográfico determinado ao que nós pertencemos. Esta forma musical, inspirada por bretóns, irlandeses e escoceses, chegou aquí con moita forza e abriu moitas portas. É un estilo musical ao que nos incorporamos xa nos anos 70, froito da fusión dos cantautores do momento coas músicas tradicionais. En Galicia fixémola propia e marcou un xeito de facer que levou a nosa música ás maiores cotas de internacionalización da súa historia ata o momento. A Luar na Lubre, desde logo, serviunos e facilitou a posibilidade de ser coñecidos en moitos lugares do mundo. Imos chegando ao remate deste primeiro capítulo de 7 eventos, o Vento do Norte, onde nos mergullamos un pouco na relación entre Irlanda e Galicia. Vimos os paralelismos coa Bretaña e tamén comentamos un pouco a migración no Reino Unido. Sen dúbida quedaron dúcias de cousas por contar, pero como xa fomos recordando ao longo do episodio, podes atopar esta e máis información na web do Consello da Cultura Galega e na ficha que acompaña este espazo. Grazas por escoitarnos, vémonos no seguinte capítulo. Descubre máis voces e ideas en consellodacultura.gal/agora.